Vende rematar a campaña do Día do Pai da Zona Aberta de Vilagarcía e a Asociación de Comerciantes xa está pensando na próxima. As expectativas son positivas para esta primavera, aínda que este mes de marzo o baixón deixouse notar nos En comercios. principio, os primeiros meses deste ano hasta enero a verdade é que foi bastante ben, pero agora este mes parece que floxeou un pouco, penso que sobre todo pensando no tempo que que non nos está axudando un pouquiño, pero bueno, en xeral non vai sendo unha campaña das peores, sino que penso que xa se está mantendo esta cota de mercado que temos e que esperamos que siga aumentando ahora de cara para primavera-verano, que para nós é unha campaña moito máis forte, claro. A presidenta da Zona Aberta fixou este balance durante o acto de entrega do premio que sorteou a asociación pola campaña do Día do Pai. O vilagarcián Julio Otero foi o afortunado no sorteo e o agasallo nada máis e nada menos que 500 euros en vales de compra, unha campaña do Día do Pai que serviu para dinamizar o comercio nunha época algo máis inestable. Estamos contentas de como transcurreu a campaña, para nós son importantes estes días salpicados no ano, que son especiales e que sempre que cadran en día festivo, neste caso como foi un domingo, pois anímase máis a xente a mercar para este tipo de eventos, non? Entonces para nós é importante e a campaña foi frutífera, sabes que que está encantado o pai que lle tocaron os 500 euros e por suposto nos contentísimos de que a xente merque en Vilagarcía.